A Veiga celebra a segunda edición do seu festival literario Almagisti. Propón un diálogo entre literatura, astronomía e música, con afán de converterse nunha das citas culturais máis importantes da provincia. A literatura, o pensamento, a música. Todo iso conflúe estes días no Concello da Veiga. Parabéns ao alcalde por esta iniciativa cultural dun contido importante que vai contar con exponentes de alto nivel como xa foi o ano pasado e que iso contribúe a dinamizar o noso rural, ao mesmo tempo nun espacio que goza dunha privilexiada natureza ca montaña máis alta de Galicia. O 28 de marzo será o día da conferencia inaugural Paisaxes do Glaciarismo, Trevinca polo Laboratorio, a cargo da relatora Valeria Paul Carril do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela. A observación dun eclipse solar parcial abrirá a xornada do 29 de marzo que continuará coa conferencia Eclipses de Sol 2026, 2027, 2028, el trío ibérico, a cargo de Antonio Apazos, director do Real Instituto e Observatorio da Armada. O documental Full Dome, Cúpula Completa, Vía Láctea, produción cedida pola Casa das Ciencias da Coruña e o Planetario de Pamplona por ao peche do festival o día 30 de marzo. Dentro do reto demográfico, por eso ten tanto valor esa aposta cultural do nivel que agora vamos a expor por concellos como o noso. A continuación vou expor brevemente a estructura un pouco do festival. Este festival vai dar comenzo o venres 28 de marzo con xente moi próxima a Trevinca na defensa dos seus valores, na defensa do seu coñecemento, un auténtico referente da xeografía a nivel nacional, pero que é un coñecedor profundo de Trevinca como é Valeria Paul Carril, que vai presentar a súa obra Os paisaxes do glaciarismo, Trevinca como laboratorio. E vai presentar tamén o libro Guía interpretativa do glaciarismo en Trevinca. É o único libro que hai sobre o glaciarismo en Trevinca.